expansión, tal e como quedáramos a principios de ano con restaurantes, vai ampliarse prácticamente durante todo o mes de xunio. O alcalde nos vai dirixir unhas palabras únicamente, decir que aquí hai unha boa mostra da gastronomía guardesa e eu estou convencida de que vai ser unha edición moi comentada e sobre todo esperemos e desexamos que moi participativa. Alcalde? Bueno, bons días. A verdade é que é difícil falar aquí porque, como se dice, neste sentido se me falla a boca agua. Vendo todo isto, a oriña que é, pois a verdade é que se me falla a boca agua. A mí me parece moi interesante esta presentación porque creo que a maior difusión que se lle pode dar un evento é esta que está aquí, é unha participación numerosa. Aquí vemos a representantes dos restaurantes e dos participantes e ademais vemos o produto. Dame impresión, cando entrei, dame impresión, como fixe unha broma cos de Masterchef, que algo aprendemos, porque eu creo que a xente, cando vexa as fotografías que está quitando, o xorito e vexa estes produtos, vai a dar ganas de ir e pedir unha tapa. Obviamente, ademais, o precio das tapas creo que é moi módico e participar tanto no restaurante, casi participan 20 estabelecimentos. Tapas a 2 euros. Ainda encima, sorteanse premios. Non a partir de que tomen 12 tapas, participan no sorteo. E se participas, se tomas todas as tapas, hai que dosificarse, pero bueno, hai tempo, premio seguro. Eu creo que é unha tentación. Para os que estamos aquí, vamos, non temos disculpa. O que temos é que facer, eu creo que a pouco que fagamos o produto que temos aquí, conseguiremos que se chegue a tentación para a xente que necesita buscar unha desculpiña moi pequena porque ganas a tren de ir agua. Necesitas unha desculpiña moi pequena e dices, hombre, aproveitamos que nos fin de semana, último fin de semana de maio e todos os mes de xullo, non? Vai haber tapas pola mañana e pola tarde. O sea, que eu creo que isto está ben guiado, a participación é numerosa, a calidade visual é impresionante e seguro que cando probemos vamos a quedar prendados nos sabores. Entonces, eu non teño máis que convidar a guardeses que salgan de tapas pois un poquinho máis que de costumbre porque vai haber máis oferta e a xente de fora pois nada, que se necesita unha disculpa para vir a Guarda para durante o mes de xuño xa vai a ter, sexa pola mañana ou pola tarde, porque vai haber 20 establecementos que van a estar ofrecendo estes magníficos produtos elaborados aquí.